Muito boa tarde a todos vocês. Acho que o início da sessão, depois do jantar, depois do almoço, é complicado, mas vamos a tentar fazê-lo um pouco dinâmico para não aburri-los demasiado. Eu tenho que começar agradecendo, não posso fazê-lo de outro jeito, agradecendo à organização, especialmente ao professor Adalberto Campos Fernández, mas a todos vocês por estar aquí a estas horas tan intempestivas. E vou começar por presentarme. En primeiro lugar, teño que dicir que eu veño da Galiza, por tanto, xa se darían conta, eu falo portugués miñoto do norte, para que estén ben ubicados. E me desculpen por todo aquilo que faça mal. En segundo lugar, dizer que eu levo 30 anos traballando na Sanidade Pública Galega, no Servizo Galego de Saúde. En terceiro lugar, dicir que levo 25 anos traballando en consellos de administración de distintas organizacións, hospitais, organizacións sanitarias integradas, do Servizo Galego de Saúde. E, por último, dicir que eu non son un tecnólogo, non son un académico, simplemente son un médico especialista en saúde pública que, por razóns da vida, acabou na asistencia sanitaria e que ten unha enorme curiosidade polo que acontece no mundo. Un mundo que, como vocês saben perfeitamente, é un mundo intransizado. Un mundo a veces incomprensível. Un mundo no que a principal empresa de taxis non ten carros. Un mundo na que a principal empresa hosteleira non ten hotéis. Un mundo na que a principal compañía telefónica non ten infraestructura tecnolóxica, un mundo no que a principal loja non ten estocos, un mundo no que a principal media non produce conteúdo, ou no que os bancos que máis medran non teñen diñeiro de verdade, ou un mundo no que a principal cinematográfica non ten cinemas. Este é o mundo que nos toca viver e, como comprenderán vocês, é un mundo difícil de entender, cando menos para a xente da miña idade. E todo isto é posible gracias exclusivamente a este asunto, que é a transformación digital. Unha transformación digital que nestes ámbitos do que veño a referir é unha transformación digital rápida, relativamente rápida. Unha transformación como a mudanza das bolboretas. E que pasa no noso mundo? Que pasa no mundo sanitario? Que acontece? Pois exactamente o mesmo. Estamos nun proceso de transformación digital. O que acontece é que ten máis conceitos lamarckianos na súa evolución. É un pequenino máis lenta. E por que é isto que acontece? Pois hai moitas razóns, pero a principal é que este asunto non vai de tecnoloxía, vai de persoas. E a transformación digital no ámbito da saúde non é posible se simultaneamente non hai unha mudanza cultural. É precisa esa mudanza cultural nas organizacións, nos profesionais, pero tamén no conxunto da sociedade. Temos que buscar ese equilibrio entre esa transformación digital e a transformación organizacional que requerimos para avanzar nese proceso de transformación. Pero é que, ademais, no ámbito sanitario, esta transformación produce sempre baixo presión, como ocorre na maior parte dos servizos públicos. E a súa velocidade non é especialmente rápida. Pero é que, ademais, temos as sucesivas crises que temos vivido desde antes da pandemia, pero que se acrescentaron despois e que van, desde as dificultades para atopar determinados perfis profesionais, o impacto da propia pandemia, os cambios climáticos, as ondas migratorias ou o burnout dos profesionais. Grandes elementos de sucesivas capas de crise. E isto danos unha situación que é unha tempestade perfeita.
Unha tempestade perfeita que moitos definen directamente como unha crise global. E xa saben vocês que os orientais falan das crises como oportunidades, pero tamén como ameazas, ou como ameazas, pero tamén como oportunidades. E para que vexan vocês que eu non son unha persoa desordeada, voulles dicir agora, despois desta primeira reflexão, do que quero falar. En primeiro lugar, quero falar dos desafíos dos sistemas de saúde. En segundo lugar, falar das oportunidades e das ameazas da saúde digital e, finalmente, farei unhas breves reflexões, moito particulares, moito pessoais. Vamos alá cos desafíos. Esta mesma mañá, a señora ministra dixo que os desafíos son oportunidades disfarzadas de crecemento. E eu acredito nesa frase, acredito nese termo. A todos nos dá un pouco de medo, mas hai que confiar nelo. E se eu tivese que establecer en grandes blocos cantos e cales son os desafíos dos sistemas de saúde, falaría de 8 grandes blocos. Primeiro, o desafío demográfico. O segundo, o desafío clínico. En terceiro lugar, os desafíos organizativos. En cuarto lugar, os desafíos económicos ou financeiros. En quinto lugar, os epidemiológicos. En sexto, os desafíos profesionais. En sétimo lugar, os desafíos das expectativas das persoas, dos cidadaos. E en octavo e último, e ao que lle dedicarei máis tempo, os desafíos tecnolóxicos. Vamos polo primeiro. O envellecemento, como ben dixo o profesor Figueres, non é unha doenza. O envellecemento é a consecuencia, a maior transformación social que se ten producido ao longo do século XX e que se perpetúa no século XXI. É o maior logro social, o maior avance. Mais co envellecemento, que eu prefiro chamarlle longevidade, están asociados outros moitos aspectos. En primeiro lugar, a cronicidade, pero moi, ao mesmo tempo, a dependencia. E desde un punto de vista máis clínico, poderíamos falar da multimorbilidade, da fragilidade, da complexidade e dos cuidados ao final da vida. Todos eles retos moito importantes para as nosas organizações e para o sistema sanitario no seu conxunto. En segundo lugar, ademais desto, temos os retos clínicos, e ademais do que acabo de dizer, eu creo que hai que facer fincapé na polifarmacia, na seguranza clínica, na medicina de precisão e na medicina personalizada. Auténticos desafíos clínicos do presente e do futuro. Terceiro bloco de retos. Os retos organizativos, desde o meu ponto de vista, os máis relevantes, dada a miña formación. E aquí, o primeiro deles é, sen dúbida, a continuidade asistencial. Un elemento esencial, desde o meu ponto de vista. En segundo lugar, loitar contra a fragmentación dos sistemas de saúde, que fai que a cidadanía perciba barreiras no acceso á atención. En terceiro lugar, coidar ás persoas que teñen necesidades sociais e sanitarias simultaneamente. E, en cuarto lugar, como mellorar o autocuidado das persoas. Pero despois da pandemia eu creo que hai un reto adicional, un desafío adicional, que é fortalecer os sistemas de saúde pública e todo o que leva implícito. Un elemento, probablemente, a irmá pobre do sistema sanitario durante moito tempo. E, desde logo, desde unha perspectiva da España, que creo que coincide coa de Portugal, fortalecer a atención primaria. É o principal reto que temos, o principal desafío que temos nestes momentos. Desafíos económicos, desafíos financeiros. Bueno, como vocês saben, o diñeiro é un ben escaso susceptível de usos alternativos sempre. E por iso, desde as organizacións sanitarias, máis que de sustentabilidade económica, temos que falar de eficiencia. De eficiencia no uso dos recursos. E hai evidencia que fala de que ata un 30% das actividades que desenvolvemos nas organizacións sanitarias non aportan valor. É simplemente desperdicio. Quinto bloco de retos,
Quinto bloco de desafíos, os epidemiolóxicos. Pouco vou dizer da cronicidade, que non se teña dito xa, pero sí quero facer fincapé en dous aspectos importantes. A importancia das enfermedades transmisíveis, como ben acabamos de saber, como ben acabamos de viver nos últimos anos. E tamén a importancia de poñer o foco nas doenzas psiquiátricas, nas doenzas mentais. Sexto grande bloco, o dos profesionais. Eu non sei o que acontece en Portugal, mas na España os profesionais son diferentes ano a ano. Teñen diferentes valores, teñen diferentes expectativas e teñen diferentes intereses. Non son millores nin son peores, son diferentes, exclusivamente. E temos un grave problema de desertos médicos, de cobertura de prazas en determinados territorios, en determinadas especialidades, na ruralidade, nas áreas máis illadas. Temos este grave problema que creo que coincide co seu. Pero a evidencia di outra cousa. Este é o reparto de médicos, ano 19, datos de Eurostat, o reparto de médicos nas rexións europeas. E vexan as cores, as de España e as de Portugal. Eu faço algunha pregunta, ou lanzo algunha cuestión para que vocês tamén poidan analizar. Temos un problema de productividade? Temos mal incorporados novas profesores ou novos roles destas profesores, novas funções. Temos un problema de medicocentrismo no noso sistema. Non quero atentar contra a dignidade nin faltarlle ao respeito a ninguén. Eu sou médico. Preguntas que eu non vou respostar. Séptimo grande bloco, o das expectativas cidadás. Se vamos cara a un sistema de value-based healthcare, temos que ter en conta a opinión, temos que ter en conta os nosos usuarios, os nosos utentes. E isto non o facemos ben, ou non o estivemos facendo ben ata agora. Teremos que incorporalo. Na España están claramente definidos cales son as tres coisas que máis importan aos doentes, aos pacientes, á cidadanía. E son estas tres. A primeira, a accesibilidade. A rapidez no acceso. Creo que é un elemento probablemente común a todas as sociedades. En segundo lugar, é a información. Información para avanzar no que debe de ser a tomada de decisões compartillada. E, en terceiro lugar, a amabilidade. Rapidez, información, amabilidade. Coisas que non se estudan nos graos de medicina, nin probablemente en outras áreas do saber sanitario. E outro elemento máis nas expectativas, moito importante, que vai ser a capacidade de decidir. A capacidade de decidir que temos nestes momentos, en determinados sistemas como son os nosos, moito limitadas, e que a sociedade se vai revelar. E o octavo grande bloco é o bloco tecnolóxico, o bloco de desafíos tecnolóxicos. E neste caso, a imaxe que se me ven á mente, xa ven que eu sou unha persoa de imaxes, máis que de palabras, a imaxe que se me ven á mente é a da imaxe da película que barreu nos Óscar desta edición, de Oppenheimer. É unha auténtica explosión, unha auténtica explosão. E a saúde digital está aí completamente para afrontar, para dar resposta, para resolver parte dos desafíos que teño descrito ata agora. Hai quen di que o ano 23 será o comezo dunha nova era, a era da inteligencia artificial. Mais eu vexo todos estes elementos en torno á saúde digital máis como unha ferramenta que como un fin. E coido que estaríamos nun erro se o vemos máis como un fin que como unha ferramenta. E nesto temos que ser moito cuidadosos. E voulles dar 10 oportunidades, 10 exclusivamente, do que eu penso que pode ser e que nos pode axudar a tecnoloxía digital nestes momentos de transformación. A primeira, sen dúbida, mellorar a accesibilidade.
e não precisa máis aclaração. En segundo lugar, a personalización. A personalización, a medicina digital vai ser a máis pessoal de todas as posibles, curiosamente. En terceiro lugar, a agilidade, a mellora dos procesos, a velocidade dos procesos. En cuarto lugar, a desburocratización da asistencia. A eliminación de actividades rotineiras que non aportan valor nin para o profesional nin para o doente. En quinto lugar, a disponibilidade de dados, de información, de sabedoría, de coñecemento. Outro elemento, outra oportunidade extraordinaria da saúde digital. En sexto lugar, a precisão. Vamos conseguir unha adaptación precisa ás necesidades de cada persoa. En séptimo lugar, muito importante desde o meu ponto de vista, a estandarização dos processos, a redução da variabilidade não justificada da prática clínica, um elemento essencial. En octavo lugar, a segurança clínica, creo que não teño nada que aportar a maiores. En noveno, a redução dos custos innecesarios. E, finalmente, en último lugar, algo que a veces esquecemos, que é a avaliação. A medição de resultados, a avaliação e o replantexamento das questões que estamos trabalhando. Pero tamén temos preocupações. Eu vou lles dar tamén algunhas que a mí me parecen as máis importantes. En primeiro lugar, a brexa digital e a posibilidade de que iso estableza desigualdades entre as persoas. E un elemento específico das desigualdades pode ser a literacia digital, a alfabetización, a diferente alfabetización da população en torno ao uso da tecnoloxía digital. En terceiro lugar, a resistência á mudança. Moitos queremos cambio, mas cantos están dispostos a cambiar? Esa é outra pregunta que eu deixo na audiencia. Outra preocupação, evidentemente, a cibersegurança. A cibersegurança em aspectos de privacidade ou de segurança em elementos que estão interligados entre si. A governança, especialmente neste caso, a governança no ámbito da inteligência artificial, pero em geral de toda a saúde digital. Outra preocupação, que ademais, com a experiência que temos, com a velocidade legislativa, pode ser um grave problema. E, por último, a perda de emprego. Uma dúvida que afecta a moita xente, comprensivelmente, mas que, desde o meu ponto de vista, eu creo que a realidade vai ser máis ben esta outra. Unha situación de convivência onde evolucionen determinadas cuestións que estamos facendo nós agora para que sexan asumidas pola tecnoloxía. E, como decía, finalizo con unhas breves reflexións. Temos moitos desafíos por diante, moito complexos. Temos un sistema que non está ben adaptado para dar resposta ás necesidades e aos desafíos e que temos que mudar. A transformación digital vai ser un elemento que nos axude nesta liña, mas acho que, se me permiten, vou utilizar unha metáfora. E a mellor metáfora que eu coñezo para falar de saúde digital é a famosa onda de Nazaré. Mire, aí poden ver un montón de xente, entre as cuales hai disidentes da saúde digital, seguro. Hai indiferentes coa saúde digital, uns poucos. Hai asustados coa saúde digital, seguramente algúns máis que os asustados coa onda de Nazaré. Hai unha gran cantidade de persoas expectantes e logo están os determinados. Eu gosto de definirme como determinado, acho que vocês, a maioría tamén, e a nosa función agora é convencer aos expectantes de que sexan determinados. E remato, finalizo con
cunha fórmula que a mí me ten servido e que eu comparto con vocés. Para min é un lema total no meu traballo e que eu creo que é perfectamente compartível. Non é meu, é de Simon Stevens, un antigo CEO do NHS inglés, que dixo, na súa toma de posesión, dixo esta frase, que para min é absolutamente totémica. Pensemos como doentes e actuemos como contribuintes. Muito obrigado.